Rueda enxalzou a hostalería lucense como exemplo de progreso económico e símbolo da marca Galicia Calidade. Ademais, remarcou a importancia de consolidar a comunidade como un destino competitivo. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, participou na gala organizada pola Asociación Provincial de Empresarios de Hostalería e Turismo de Lugo, en a que se homenaxeou co título Toda unha vida nos fogóns a trayectoria das iniciativas e proxectos máis salientables do sector. Na súa intervención na cerimonia, Rueda puxo en valor o esforzo e a dedicación dos profesionais do sector hostaleiro galego, que valorou como clave para o desenvolvemento económico e o fortalecemento da identidade do territorio. Eu, como representante dunha administración a que ten as máximas competencias en turismo, pero non só, a Diputación, cada concello tamén, estou seguro que todos queremos acertar. E todos queremos que isto siga millorando. E toda a perspectiva boa que temos por diante, cun ano Xacobeo, efectivamente, decía José Luis, un tesouro que temos que coidar, ese camiño de Santiago, con eses camiños que pasan por Lugo, é a provincia pola que máis camiños pasan, xunto con Coruña, porque ao final todos teñen que pasar por Coruña, pero aquí os camiños que pasan están medrando e están facendo marca a Galicia, esa Galicia calidade pasa por Lugo e lle dá todo sentido. Por tanto, eu o que vos pido, o que veño a pedir aquí, aparte de rendirlle homenaxe a Cheche e a todos os hosteleiros de Lugo, é pedir que sigamos traballando xuntos. E teremos moitísimas satisfaccións. O titular do Goberno galego asegurou que a hostalería contribúe ao reforzo da marca Galicia Calidade e afirmou que cada local deste sector axuda a construir a identidade da comunidade grazas ao xeito diferente de facer as cousas. Rueda tamén fixo fincapé no bo momento que viven o turismo e a gastronomía galegas. No 2024, Galicia tivo 8,2 millóns de visitas e o sector representa xa o 11% do PIB autonómico. No referido á gastronomía, o presidente puxo énfase especial na enogastronomía, que conta cun plan propio dotado con case 35 millóns de euros de fondos Next Generation.